Estamos no CEIP Villadoiro de Malpica, un centro escolar dunha pequena vila mariñeira, periférica, con unha renta media baixa, donde o acceso aos bienes culturais, polo tanto, é escaso e donde este centro público é a única oportunidade de acceso á educación que teñen estes rapaces. Todo isto comprométenos especialmente coa compensación das desigualdades sociais de partida e, ademais, co que nos entendemos como excelencia en educación. Os rapaces desta comunidade ou se educan aquí ou non teñen outras posibilidades. Esta biblioteca escolar e este centro foi premiado polas súas boas prácticas en bibliotecas escolares polo Ministerio no ano 2007. Con esta forma que ten actualmente, funcionamos dende o ano 1996, primeiro con recursos propios do centro e a partir do ano 2006 con recursos da Consellería de Educación a partir do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares. Esta biblioteca escolar, tal como está concebida, non só é o centro de recursos de todo o centro, sino que é tamén o depósito de combustible das distintas programacións que se fan nas aulas. A experiencia que se vai a ver é unha de tantas experiencias das que suceden en esta biblioteca cada día. Trátase dun traballo documental plantexado para unha aula de sexto de primaria que incluye descriptores de todas as competencias, especialmente da competencia de tratamento da información e digital. Dende o seu diseño inicial, para esta biblioteca nos sempre puxémolo foco na competencia informacional, que daquela non se chamaba así, chamábase educación documental e logo tuvo outros nomes, pero para nos foi sempre un centro de atención. A partir de que en 1994 encontramos o traballo das profesoras Baró e Mañá con unha programación de obxectivos, contidos e actividades de educación documental e pareceunos o documento idóneo para traballar sobre el. A partir de aí fomos diseñando outros materiais que nos axudaban a conseguir isto que para nós era imprescindible, familiarizar aos rapaces co tratamento da información, coa búsqueda da información e coa conversión da información en coñecemento. Todo isto facíamolo a demanda dunha parte do profesorado que estaba moi próximo a movimentos de renovación pedagóxica, próximo e utilizador das técnicas Freinet, dos proxectos de Kilpatrick. Pero coa aparición na LOE do concepto de competencias, hubo unha diferencia fundamental. O concepto das competencias, que efectivamente confirmaba o traballo que nos levábamos feito hasta ese momento, xa non era unha cuestión opcional, non era para aqueles profesores que así o desexaban ou que así o plantexaban, era para todos. De maneira que era necesario introducir esa competencia en todas as didácticas, en todas as organizacións de contidos que facía o conxunto do profesorado, pero para todos os profesores. O primeiro que fixemos foi un vaciado dos libros de texto para ver como plantexaban eles para didácticas máis tradicionales a consecución de esta competencia. E encontramos múltiples propostas do tipo fai un traballo sobre, busca información sobre, busca en internet, pero ninguna sola indicación de como se facía eso. Ninguna sola indicación de cal era a didáctica concreta de eses procesos e de esas propostas. Non era un problema para nós, pero asumimos desde a biblioteca e como conxunto do centro como no seu conxunto, asumimos o traballo de elaborar materiais, de facilitar o conxunto do profesorado ese tránsito, porque era necesario introducir eses descriptores, esa nova maneira de organizar os contidos, introducila en todas as didácticas. Sabíamos como se definía a competencia, había que identificar a necesidade de información que quero saber e, por outra parte, había que saber tamén onde buscar esa información que necesito. Nos xa tiñamos toda unha xerarquización dos tipos de documentos, os nosos rapaces coñecían a diferencia entre unha enciclopedia, un dicionario enciclopédico, unha monografía, un atlas, e sabían cal era o documento axeitado para satisfacer calquera necesidade educativa. Ademais, tiñamos tamén un programa que alfabetizaba nos tópicos documentais e enseñábamos a utilizar índices analíticos, sumarios, glosarios. Enseñábamos tamén a implementar diferentes tipos de lectura, unha lectura selectiva, unha lectura detallada, distintos procesos de lectura para distintas necesidades e para implementar en momentos diferentes. Mención aparte requiere a búsqueda de información en liña, porque si ben comparte moitos dos seus procedimentos coa búsqueda en papel,
ten unhas características que a diferencian. Por un lado, a fiabilidade e, por outro lado, o volumen. Cando un rapaz ou un profesor entra nesta biblioteca a buscar un documento en papel, sabe que os documentos para chegar aquí atravesaron distintos filtros e fíase do que vai a encontrar aquí. Sabe que hai unhos mínimos de calidade, unhos mínimos de actualidade, unhos mínimos de coherencia, unhos mínimos de cientificidade. Ben, isto que sucede nas bibliotecas de ladrillo non sucede na rede. E por outra parte, cando entra a buscar un documento para satisfacer unha necesidade informacional, na biblioteca pode encontrar un número limitado de documentos, 40, 60, 100. Non é así na rede. Na rede o volumen de información é directamente inmanexable. Necesitábamos, pois, elaborar algunha guía que guiase tanto os escolares como os profesores para facer búsquedas eficaces. E aí recurrimos, foi de moita axuda, aos estudios do profesor Casani, que nos enseñou a valorar a fiabilidade dun sitio web, e logo recurrimos tamén ás bibliotecas de Montreal, que desde hai moitos anos elaboran guías para os seus usuarios sobre como buscar información de maneira eficaz. Con todo iso, recuperamos o traballo que nós xa tiñamos feito, tiñamos unha guía para guiar os nosos escolares na búsqueda de información, unha guía que secuencia paso a paso os pasos que deben seguir nun traballo documental, tiñamos todo o que é o traballo de tipos de documentos e xerarquización, tiñamos todo o que é o traballo de tópicos documentais e a súa xerarquización, e elaboramos esquemas textuais para textos non narrativos. Nas didácticas, normalmente dentro das aulas, pedimos a restitución de traballos documentais, entrevistas, textos expositivos, biografías. Ben, elaboramos esquemas textuais para eses temas e, por suposto, unha guía para buscar na rede. E todos estes documentos, o profesorado, cando quere traballar na biblioteca ou nas aulas, porque este traballo vai e ven, a veces o escenario da biblioteca e a veces é a aula, o profesorado conta con copia en papel de todos estes documentos que acabamos de explicar, e ademais tamén os ten en línea a través dos múltiples blogs que temos publicados. Por outra parte, a biblioteca cada vez que fai unha proposta ou das múltiples que facemos ao longo do curso sobre temas interdisciplinares, as emocións, polo Samaín, o Antroido, o Día da Paz, o Día da Muller, incluímos sempre propostas de búsqueda documental que incluyan alfabetización con estes documentos. E que hai da competencia digital? Porque non nos chega con facer dos nosos escolares consumidores responsables. Ademais, pensamos que unha persona ben alfabetizada non só ten que ser un consumidor responsable, ten que ser tamén un productor. E enseñamos os nosos escolares a producir documentos para ser publicados. De momento, todos os ciclos contan con un blog e recurrimos aos estudios do profesor Felipe Zayas, que nos explicaba perfectamente cales eran as características do texto electrónico. Con ese modelo textual, os nosos escolares publican textos electrónicos. E, ademais, en moitas das propostas de traballo documental, como, por exemplo, a que vades ver hoxe, a restitución pídese en formato electrónico. De maneira, o que vades ver usar é a guía de búsquedas eficaces, os esquemas textuais, neste caso, usarán o esquema de traballo documental e o esquema de texto electrónico. O profesor conta con todos os descriptores que atinguen a todas as competencias, pero fundamentalmente a competencia informacional, a digital e a competencia lingüística, e finalmente a producción e un produto electrónico. Sobre a confección de traballos, algo que nos parece moi importante é a ética das publicacións. Entón, preparamos tamén para os nosos escolares unha guía de como se cita. Eles saben que calquer documento que utilicen nas súas investigacións ten que ser citado, porque hai unha ética das publicacións que nos queremos manter. Para o profesorado, esta maneira de traballar leva implícito un pequeno cambio de rol. Xa non somos nós
os que diriximos a clase, aunque a seguimos dirixindo, pero deixamos máis autonomía nas man dos escolares e nos poñemos o foco no proceso. Interésanos moito como vai, sabemos que o proceso educativo sucede no proceso do traballo, mentre que os rapaces céntranse no resultado. Ben, o círculo perfecto do traballo documental é, unha vez plantexado, eles van traballando e constantemente consultanse borradores, consultanse borradores, consultanse borradores, ata chegar ao produto final.